En su primer trabajo de estudio, un disco en el que se han vaciado para llenarlo de esa cumbia que no es cumbia y que han grabado entre Ourense y Andoain. 13 canciones que forman a Onda Sonora Chega do Interior. O principal é que se disfrute, despois pensamos que a nosa música pois move ben os pés para bailar, para disfrutar desa maneira e despois pois que tamén intente mover un poquinho as ideas, así que haxa un discurso entre ou un diálogo máis ben entre o público e nós, e tamén intentamos conmover un poquinho de sentimento, darlle aí a que tamén se mova o corazón de alguma maneira. El diseño del disco lo firma David Rubín y desde la primera a la última canción invita a bailar, pero también a pensar. Es un xogo, pues eso, que sae do interior, a onda sonora, pues eso, que se espalla por onde pode, e que ven do interior, pues do nosos peitos, das nosas cabeciñas, pero tamén ven do interior da provincia de Ourense. Entonces, porque nos vivimos aquí, aquí nos sentimos ben a gusto, e entonces pues é un xogo para intentar tamén localizar as nosas músicas, no corazón e na cabeza, e tamén localizarnos a nós como persoas e como grupo que somos de aquí de Ourense. Así suena esta onda sonora.